Na sociedade da antiga Atenas, o ocio tiña un valor central na vida dos seus cidadáns libres. Mais aló do sentido actual de non traballar ou repouso, o ocio tenía se facía referencia ao tempo liberado das actividades necesarias para a subsistencia, que se podía dedicar ao cultivo do corpo e do intelecto. Deste xeito, o ocio estaba íntimamente vinculado co ideal grego de lograr un desenvolvemento armónico e equilibrado das facultades físicas e espirituais do individuo non se entendía como mera diversión valeira de sentido, senón como unha ocupación esencial para acadar a areté ou excelencia que se lle suponía aos cidadáns da polis. Así, o tempo de ocio dos atenienses adoitaba repartirse entre actividades atléticas e intelectuais como a filosofía, a música ou a retórica. Todas elas considerábanse imprescindibles para acadar o ideal de home cultivado que debía distinguir a un membro destacado da sociedade. Algúns dos aspectos do ocio na vida dos gregos incluían, por exemplo, concursos gimnásticos. Os concursos atléticos e xímnicos eran unha parte importante do ocio grego. Os gregos participaban en competicións como carreiras, lanzamento de disco e loita, tanto como atletas como espectadores. Tamén existían o teatro e as artes. O teatro era unha forma popular de entretemento para os gregos. As representacións teatrais, tanto traxedias como comedias, eran celebradas en festivais, como as Dionísias e as Panateneas. Os banquetes e festas eran tamén unha manifestación do ocio grego. Os banquetes eran ocasións sociais importantes onde os gregos se reunían para compartir comida, bebida e conversa. Nestas festas tamén se podían realizar concursos de poesía ou música. Eran frecuentes os paseos e conversas no tempo libre. Disfrutaban os gregos de paseos polas rúas da cidade ou polos xardins, onde podían conversar cos amigos, debater sobre temas filosóficos ou simplemente gozar da compañía uns dos outros. Os aristócratas gozaban dun amplio tempo liberado para cultivar o intelecto e disfrutar da vida contemplativa, mentres que os cidadáns das clases medias debían repartir as súas ornadas entre as obrigas cívicas e militares en momentos de lecer. Mais alá da vida privada, o ocio tiña tamén un destacado componente público e social en forma de festivais e celebracións rituais como as panatenaicas ou as dionisíacas. Estes eventos periódicos, onde se organizaban actividades teatrais, musicais e deportivas, eran parte fundamental da identidade da polis. As festas públicas servían como escaparate do poderío e da sabiduría ateniense, atraendo a milleiros de visitantes de outras cidades gregas. Tamén se celebraban festas anuais e cuadrienais no santuario de Zeus en Olimpia, que atraían unha gran multitude de peregrinos de todas as cidades gregas. Estas festas non só ofrecían momentos de lecer e diversión, senón que tamén eran ocasións para exaltar os sentimentos religiosos, o patriotismo e o orgullo nacional. Ainda que os ideais culturais gregos situaban as actividades do espírito e o cultivo persoal como superiores, na práctica, a inmensa maioría dos habitantes de Atenas debían traballar para ganarse a vida. As profesións artesanais e os oficios manuais como ferreiros, canteiros, carpinteiros, curtidores ou goleiros eran indispensables para o funcionamento e construcción da polis mal a tratarse de traballos manuais considerados socialmente inferiores, gozaban de grande consideración e protección legal en Atenas, dado o seu valor económico e práctico. Existían inclusive gremios ou corporacións para regular estas profesións e defender os seus intereses. A calidade dos produtos artesanais atenienses, como a súa afamada cerámica de figuras negras e vermellas ou os tecidos e soias, permitíanlles un florecente comercio de exportación. Por outra banda, en torno a unhas tres cuartas partes da poboación ateniense adicábase directa ou indirectamente á agricultura. O cultivo de cereais como o trigo, a cebada ou o millo, a produción vitivinícola ou o aceite de oliva eran a base da alimentación e algunhas das principais fontes de riqueza de Atenas. O excedente agrícola permitía un activo comercio marítimo de importación de outros produtos alimentarios, como peixes, carnes ou especias, pero tamén de materias primas como madeira, metais ou marfil para abastecer as súas industrias artesanais. Finalmente, é imposible comprender o funcionamento económico e social de Atenas sen o traballo escravo. Se ven os escravos e escravas carecían de dereitos, o seu labor liberaba os cidadáns das faenas máis duras e permitía o florecemento cultural e artístico da polis. Con todo, A dependencia do traballo servil tamén limitaba o desenvolvemento tecnolóxico e a eficiencia de outros sectores productivos.